de homicidios. Nestes momentos estou dormindo. Por iso, seguramente, en breve, soará o teléfono. O que lles dicía. Desculpen un momento, por favor. Sí? Aquí portas? Bos días? Hola, López. É López. É bo policía, pero desconsiderado co descanso eu. López, sabe vostede que son as 6 da mañá? Que fai vostede na casa dos marqueses de Fonseca? Un morto. O marqués. Notas de suicidio? Menos mal. Que pensa vostede que se pode tratar dun asesinato? Mire, López, non quite conclusións precipitadas, Vou para lá. López, non toque nada, Sí, aquí portas? Sí? Sí? Pero outra vez vostede, López, que quere agora? Un derezo. Sí, estaría ben sabelo, sí. Ajá. Mire, mándeme un SMS. Veña, enseguida vou para lá. E non toque nada, Cando comezo un caso, detéñome a reflexionar un momento. Nesta profesión é imprescindible deixar reposar as cousas para ter a mente fría. Sí, portas? Pero outra vez vostede, López. A ver, hai novidades. Como que xa se vai? Pero se ainda son as 9:30, pero López, como non me avisou? Bueno, vou para lá, E López, non toque nada. Aquí me atopo por fin na luxosa mansión dos marqueses de Fonseca. O axente que está na porta indicoume onde se atopaba o lugar dos feitos. Curiosamente, o cadáver tamén está aquí. Cando un chega a estea do crimen, a primeira impresión é moi importante. Carallo. Claro que tamén é moi importante non deixarse levar por esa primeira impresión. Asesinato? Non creo. Suicidio? Sí. Ademais, trátase dun suicida moi meticuloso. Vexan, así a primeira vista. Parece ser que bebeu un tarro de veneno. Deuse un forte golpe na cabeza con este pesado trofeo de tenis. Clavouse unha flecha no lombo. Sí. Parece ser que decapitouse a si mesmo. Sí. Moi meticuloso. Se ata deixou 3 notas de suicidio. A ver...
Unha para o xuiz. Señor xuiz, decidín sacarme a vida por motivos persoais que non penso expor aquí. Sen outro particular, despídome de vostede ata outra ocasión. O Marqués de Fonseca. Outra para a súa muller. Querida Piluca, aquí deixo o número dunha medium de confianza por si queres que asista ao cóctel do sábado. De todas formas, descúlpame ante os convidados. Berni. E outra para Tintorería Lavandeira. Recoller o abrigo... non, isto é publicidade. Sí. Suicidio, sen lugar a ninguna dúbida. Ai, López, sempre vendo cousas onde non as hai. Exceso de celo. Cáspita. A ver se López vai ter razón. Por un momento pensei que se trataba dun suicidio. Pero agora non me queda ninguna dúbida de que se trata dun asasinato. O asesino colocou todas as probas concienciudamente para facerme caer na súa trampa. Pero todavía non naceu que logre engañar o comisario Portas, Porque xa me dirán vostedes que clase de tolo trataría de suicidarse cun tarro de veneno caducado. Ninguén correría un risco semellante como para se intoxicar. Pero isto é un punto a meu favor. Interrogarei a todos os sospeitosos facéndoos creer que se trata dun suicidio e así descubrir o confiado culpable. Ai, agora que os do depósito de cadáveres están levando o corpo, rexistrarei o caso. Parece o COVID. Debería vostede cuidar esa tose. Bos días, señor. Portas. Son o comisario Portas de homicidios. De vostede, Son Wilson, señor. O mordomo. O mordomo. Este caso vai ser un chollo. Wilson. É vostede inglés? Non, señor. Son de Moeche. O seu apelido non se mella moi galego, Wilson. É que non é o meu apelido, señor. É o meu nome de pía. Pais británicos, quizáis? Non, señor. Das Pontes. Das Pontes. De García Rodríguez. A ver, Wilson, vou ter que sacar a explicación con sacarroñas. Por que se fai chamar Wilson un mordomo de Moeche? É simple cuestión de competencia, señor comisario. Estaba farto de que persoas menos capacitadas que min tivesen millores postos de traballo só por ter un nome francés ou inglés. Entón vostede non se chama realmente Wilson. Por suposto que sí, señor comisario. A sinceridade xunto coa discreción son as virtudes que debe posuir calquer mordomo. O troco de nome vía xulgado é moi común entre os meus colegas, é custoso. Pero vale a pena, señor comisario. Ben, Wilson, pois dígame, que facía vostede a noite da morte do Marqués? Según mo dixeron, o señor Marqués faleceu de día, señor comisario. Xa sei que faleceu de día, pero quería saber que facía vostede esa noite. Refírese vostede a noite anterior ao falecemento ou a posterior, señor comisario? Refírome as dúas, Wilson. E non trate de tomarme o pelo, estamos? Prégolle me disculpe, señor comisario. Só quería ter clara a súa pregunta. Responderei gustoso a ambas. Bueno, pois comece pola noite anterior. Esa noite estive no meu cuarto a ler a Byron. Axúdame a conciliar o sono. Así que estivo no seu cuarto a ler un conto o seu amiguinho Byron, porque lle axuda a conciliar o sono. Debo interrogalo, él tamén. Temo que non será posible, señor comisario. Lord Byron está morto. Seguramente un crime por celos. E de outro aristócrata. Mire, Wilson, eu son moi liberal. Pero non me negará que vostedes, os homosexuais, teñen uns arroutos pasionais. E dígame, onde guardou o cadáver? Non mo diga.
Xa o sei. Dise couno. E agora telo no seu cuarto para lle ler polas noites. Repulsivo. O señor saberá desculparme se lle fago un par de observacións para aclarar esta terrible situación. Adiante. En primeiro lugar, Lord Byron era escritor, señor comisario, e morreu no ano 1824. Sei que aparento máis idade da que teño, pero eu aínda non nacera, señor comisario. Eu sei perfectamente quen era ese Byron, Wilson. Só estaba a utilizar o método do desconciertos sospechosos para facelo caer nunha contradicción. Pero dígame, dixo que tiña dúas aclaracións que facerme. Qual é a segunda? De que non son homosexual, señor comisario. Bueno, veña, Wilson, non debe de avergoñarse de ser. Se lle dixen que eu son moi liberal e tolerante. Felicito por iso, señor comisario. Pero debo insistir en que son heterosexual. Heterosexual. O sea, que nin homosexual nin normal. Mire, Wilson, eu son moi liberal, pero ata certo punto. Heterosexual. Iso que é? Iso soa a porcallada. Heterosexual dice da relación erótica entre individuos de diferentes sexos, señor comisario. É diferente. Pero que quen di iso? A RAE. Que RAE? O dicionario da Real Academia Española, señor comisario. Bueno, non poderías ter dito simplemente que eras normal, en vez de embarullarte con nevias. Igual en que non son tan liberal nin tolerante como o señor comisario, supoño. Bueno, mira, Wilson, déixate de parvadas. E dígame, que fixo o resto da noite? Dormir. Sí, dormir e calar, como a ratiña presumida. A ratiña presumida non era que dormía e calaba, señor comisario. Eso facía os últimos dos seus pretendentes. O rato, señor. E deixeme de corrixir, Wilson. Son eu aquí o que debe de levar a investigación. Estamos? Sinto telo exasperado, señor comisario. Nada máis lonxe da miña intención. Bueno, pois dígame entón que facía o día de autos. Ese era o meu día libre. E como todos os meus días libres, levanteime ás 8:30 da mañán e fui no círculo de mordomos a xogar o meu partido semanal de cricket. Partido de cricket. No seu día libre. Que casualidade. Hai alguén que poida corroborar esa historia? Pois sí, señor comisario. 15 dos meus colegas. Estivemos xuntos hasta as 9:30 da noite. Pois moi conveniente para vostedes, sí, señora. E que fixo ao chegar a casa? Non se decatou da morte do seu xefe? Pois a verdade é que non. Entrei como sempre pola porta de atrás e fun directamente ao meu cuarto. Pola porta de atrás. Cal era Byron? Esa noite li na Plutarco, señor comisario. E se do seu interese saiba que morreu moito antes que Byron. Pluqué? Tarco. Ben, Wilson, entón cando se decatou vostede da morte do marqués? Esta mesma mañá, oín como chamaban a porta, e ao abrir, vin dos policías que viñan a investigar un crime denunciado neste enderezo. E como reaccionou vostede? Ao principio pensei que se enganaran, visto que eu non tiña noticia de que ninguén morrese nesta casa. Claro, como que o morto iba a avisalo. É a miña obriga estar ao corrente de todo e ser discreto ao respecto. Bueno, Wilson, só lle dixera que vostede non está ao corrente de todo. É que o de o seu xefe non foi un suicidio, que en realidade foi un crime. Un crime, señor comisario. Sí, e a clave está no tarro de veneno. O señor é moi perspicaz, se me permite o comentario. Eu xa máis o descubriría en tan pouco tempo, señor comisario. Ser perspicaz é o meu traballo. Pero non lle direi como cheguei ata esta conclusión. Só lle direi que xa teño un perfil do criminal. É un caso de manual, Wilson. Mansión señorial, asasinato, servidume. Entende, Wilson? Entendo, señor comisario. Debo entender, entón, que a miña condición de mordomo convérteme no principal sospeitoso. Non, no principal non, Wilson. No único. Entendido. Sabía que podía chegar este momento. Entón confesará. Temo que non teño nada que confesar. Entón cal é o momento que chegou? Simplemente chegou un momento no que, cumprindo
Cos tópicos presúmese da presunción de culpabilidade do mordomo. Ou sexa, que non confesa pero está orgulloso de ter cometido o delito. Non entendo de que cree vostede que estou orgulloso. Acaba de decir que presume de ser culpable. Se eso non estar orgulloso, xa me dirá vostede o que é. Eu referíame á presunción de culpabilidade, e non á presunción por culpabilidade. É dicir, creo que non me expliquei correctamente para vostede, señor comisario. Pois vexe vostede que non, Wilson. Ademais, vexo cada vez máis nervioso. Permítame que lle aclare a diferencia entre presunto e presuntuoso. A raíz latina de... Non, Wilson, non necesito unha clase de latín. Domino esa lingua morta a perfección. Por algo son domicilios. O que necesito é centrarme no caso e no meu principal sospeitoso. Vostede. Entendo, señor comisario. Na academia prepararonos para todo tipo de situacións, incluída, por suposto, a de presunta culpabilidade de calquera delito cometido na morada na que exercemos a nosa profesión. Mire, deixese de presuntos e faga o favor de acompañarme ao lugar do crime. Dada a súa tendencia por dar como verdadeiros os tópicos existentes, non é moi aconsellable que o vaya, señor comisario. De iso por qué? Porque se ainda encima de ser mordomo volvo ao lugar do crime, pois xa vexo que pode deducir vostede. Pois aí estás no certo, eu son moi de deducir. Ti, tes razón. Pois non veñas. Pois dime entón, había alguén máis na casa cando chegaches a noite? A marquesa topábase na mansión. Vin luz nos seus aposentos, señor comisario. E a ama de chaves? Non hai ama de chave, señor comisario. Ai, un amago. Resultaría unha cómplice perfecta. Procurarei que contraten a unha para o próximo crime, se iso lle comprado. Mire, díxete de tontadas, Wilson. E fai o favor de avisar a señora da casa. Patacas, leite, ovos... Carallo, que caros van os ovos. Café, comida para gatos. Pero se eu non teño gato. Ai, que o de onte non era paté. Señor comisario, doña María Pilar de Lagos, a Peltrí, señora de... Perdón, viúva do marqués de Fonseca, o comisario Portas, milady. Encantada de coñecelo, señor comisario. Ainda que sexan estas tráxicas circunstancias. Sí, sinto molestar nestes momentos de dor, señora, pero comprenderá que debo interrogala. Entendo, señor comisario, pero rogaríalle que fose breve. Entenderá que debo de ocuparme dos preparativos do sepelio. Sí, entendo, señora. E seguramente tamén quera ocuparse do enterro. Lógico. Intentarei retelo o menor tempo posible. Gracias, señor comisario. A señora non ordena nada máis. Nada, Edward, pode retirarse. Agarde un momentiño, non ten vostede calor? No, pois agora eu digo. Retírate a gabardina, señor comisario. Perdón, señora. As presas. Agora sí, se a señora non ordena nada máis. Nada, Edward, pode retirarse. Pero vostede non se chamaba Wilson. Edward era o nome do anterior mordomo. A señora non acostumbra lembrar os nomes do servicio. Outras veces chámame Morgan, Friedman, Elvirita. Elvirita. Elvirita, señor comisario. E non lle molesta. Só cando me chaman Pancracio, pero eso parte do noso traballo. Señor Portas. Elvirita. O caso complícase. Con mordomo e sen ama de chaves, a lógica sinala o culpable. Pero ao aparecer esta muller, todo dá un xiro inesperado. Elegante, atractiva, con voz veludosa. A típica asesina que trata de engaiolar o detective para se librar da cadeira eléctrica. Só boto de menos a música de jazz que soe sonar nestes momentos. Non
Non poido fiarme dela. Ademais, a súa cara resúltame moi familiar. Ben, vostede dirá, señor comisario. Estou a súa enteira disposición para o que desexe. Vexa, o vello truco do muslos enseñantes podría ter feito con outro, pero non co comisario Portas. Ai, de la Roche a Ventrí. E vostede estranxeira. Non, señor comisario de Narajayo. Pero que nesta casa ninguén ten un nome cristiano. O meu esposo rogou que mudase os meus apelidos de solteira por algo máis aristocrático. E cales eran antes? O meu nome de solteira era María Pilar Pena Maceira. Ai, Pena Maceira. Agora lembro a súa cara. Vina no dentista. Coincidimos na consulta do Dr. Gilberts, non callo. Que dibes? Non, muller, foi unha desas revistas do corazón que poñen nos dentistas para que esperes mentras antes de que che quiten os dentes, non sabes? Vostede é a modelo aquela que casou cun millonario Carramal. Ai, un millonario Carcamal. Bueno, será mellor que nos centremos no caso, verdad? Sería preferible, sí. Ben, pois cónteme. A ver, vamos falar da noite do martes. Dígame que fixo vostede esa noite. E non omita ningún detalle, por insignificante que lle pareza. Calquera cousa podería axudar a resolver este tráxico suceso. Pois deixa que pense. Despois da masaxe estiven a tomar un baño de aceites perfumados. Ten que probarlo, din que relaxa moitísimo. Sí. Será o primeiro que fagan canto chegue a casa. Despois de cear, pois estiven a ler a Ágata. Ágata Crispins, a escritora. Esa sí que a coñece. Escribiu Morte no Miño, ou no... Bueno, era no Río. Ademais, xa sei que está morta. Non. Sí que está morta. Sí, pero é Ágata de Montaigne, a miña amante. Gústalle que lle lea no noso gimnasio privado. Ai, di que lle axuda a concentrarse. E a min encántame ver o seu corpo feminino. Ágata monta en bike. Pero ten vostede unha amante. Señor comisario, xa lle dixen que non escoita. Si, muller, pero comprenderá que non é máis habitual que alguén o solte así de repente. Para mí ter un amante é imprescindible. Para o meu home non tanto, ainda que ele tamén tiña un amante. Pero o deixou hai un mes. O seu marido tamén tiña un amante. Señor comisario, empezo a pensar que vostede non me presta atención. Si, muller, lle presto, pero... Entón vostede sabía a existencia dos amantes do outro? Por suposto. De feito, fun eu mesma a que elixín a amante do meu esposo. Non se pode un fiar de calquera. Pero como pode ser vostede tan así? Seguro que vostede dos que pensa que a aristocracia non foi outra cousa que comer Ferreiro Rocher. Que pasa? Moscas. Non, muller, a ver, unha cousa é eso, e outra cousa é ter amantes consentidos pola propia pareja. Cabrará comigo que non é o máis habitual. Tal vez non, pero así o máis práctico. Si, o máis económico, así non pasa que ningún amante enfurecido te chantaxee, como a túa parella xa o sabe. E di que o seu marido quixo ter un descanso. Si, o pobre estaba moi atafegada coa súa última amante. Din que era moi exixente en cuestión de sexo. E o meu home non era un atleta nese campo. Bueno, nin en ningún outro. Pero nunca pensei que se suicidara por iso. E pareceme fatal que non me tivese avisado. Bueno, de feito, deixou unha nota de suicidio para vostede, Pero... A ver, podería...
burguesiño, sempre arruinando as partes. Este cóctel ia ser a bomba. Ha de convidar ao cónsul de Xapón que fai un sushi bárbaro. Ben, señora, voulle contar unha cousiña. Se eu lle dixese que o do seu marido, en realidade, foi un crime, O crime non se suicidou, entón é nota? seguramente falsa. Oh, my God, isto é estarracedor. Sí, estarcedor. Alguén simulou un suicidio para ocultar un terrible asesinato. Pero a mí non lograron enganarme. Entón, pensa que foron varias as persoas? Non, penso que hai un só asesino. Foi concienciudo, eso sí. Fixo co seu marido morrese de morto. Pero vexo que vostede non puido enganalo. A vostede é un investigador brillante. En realidade, señora, todo consiste en saber ler os indicios. O ollo adestrado, e pistas onde o profano é incapaz de as ver. Conte, conte. Son todo oídos. Toda oído, sí. Está a botar o resto. Cando utilizan o pectoralis mostrando, é síntoma inequívoco de culpabilidade. Ben, señorita de la Rosa, Peltrí, en a maceira. O que lle vou dicir aquí é estritamente confidencial e non pode sair destas 4 paredes. Estamos. Eso non ten nin que dicilo. Non tratándose de cousas das miñas amigas, son a discreción personificada. Ben, pois a clave está no tarro de veleno. Viu vostede o cadáver? Non, a ver como yo digo, o meu home era... non era moi agraciado en vida, debeu de dar un morto horroroso. Pero, entón que descubriu o cadáver? Pois non sei. Pero vostede non foi a que chamou a policía. Ai non, para iso está o servicio. Entón, cando se decatou vostede da morte do seu marido? Pois, cando baixei a almorzar, Edward díxome o que pasaba, había moitos policías. Como reaccionou vostede? Fatal, imagínese. Eu baixo case sen amañar e a casa chea de homes con uniforme. Muller, me refiro ao feito de que o seu marido se tivese suicidado. Iso sí. Sí, iso sí. Ben, bueno, o meu home era moi raro. Eu estaba afeita ás súas excentricidades. De feito, unha vez invitou unha trupe de saltimbanquis naturistas. Estivemos toda a noite espidos, con iso colgando de volta, reviravolta, e brincando de alá para lá. Xa entendí. Pois imagínese, despois de eso, do suicidio pareceme unha nimiedade. Pero claro, se vostede di, que os asinaron. Oh, Espiruca, temos pende... Excuse-moi, como que estaba sola? Que tiñei? Eu son o comisario Portas, de homicidios. E vostede, Ágata da Montaigne. A mountain bike. Oui, la profesora de tenis. Sí, de tenis. Deixa, Ágata. O comisario está ao corrente de todo. Ai, menos mal. E non sabe vostede, señor comisario, que supón ter que pasar por profesora de tenis e sen ter nin idea dese horroroso xogo. Eu prefiro parillar. Ben, non sei se facerse esta pregunta, pero... É vostede francesa? Non, señor, eu son de Camariñas. Sabía que non debía preguntar. O meu verdadeiro nome é Agapita do Monte. O que pasa é que todo o mundo coñeceme polo meu nome artístico. Ágata da Montaigne. Xa, señorita, pero que non estamos aquí para facer un casting, senón para facer unha investigación. A ver, foi vostede a que topou o corpo? Ai, non, por Deus, morrería do susto. Ágata é unha muller moi sensible. Si, non o dubido, pero que ninguén atopou o corpo. Nin o mordomo, nin vostedes o fixeron. Como non fose Rebeca? Rebeca, quen é Rebeca? A última ex do meu home. A última es muller, pero cantas veces estivo casado o Marqués? Non, refírese a súa amante, neste caso a súa ex-amante. E onde podería topar esa tal Rebeca? Pois... pasa moito tempo no xardín, no pabillón de convidados.
Ela sempre está meditando en taoísta. A amante do seu marido vive aquí. Si, a ver, collimos de garibo, non podíamos botala á rúa. Ademais, está tan preto do traballo. En que traballa? Traballa no club de campo, dando clases. Clases de que? Equitación, polo, esgrima e tiro con arco. Ademais, é moi boa en todo, non como a min. Tiro con arco. Cada vez que aparece alguén sumo un novo sospeitoso á lista. Sospeitosos. E logo? É que o comisario pensa que o meu home non se suicidou. Asasinaron, non? Vaya, eu que pensaba que aquí nunca pasaba nada. Que? Eu que tamén pensaba que tiña o caso resolto, habendo mordomo. Ai, claro, como a nos romances. Entón, que problema hai? O problema, señorita, é que aparte do mordomo teño unha esposa con amante, unha amante da esposa e unha examante do difunto. Todas culpables de Manuel. E ainda non interroguei a todo o mundo. Pero direi que avisen a Rebeca. ¡Pancracia! ¡Pancracia! Bueno, como está o servicio, terei que ir eu mesma. Vaya, vaya. Se me disculpa. Sí, muller. Pero non será perigoso que vaya sola. Ai, sí. Eu pensei o mesmo, e por iso preferín quedar. É vostede toda unha valente. Prefiro considerarme precavida. Ben, pois aproveitarei entón para facerlle algunhas preguntas, se lle parece ben. Sempre que non sexan de tenis. A min tampouco me gusta nada ese deporte. Ainda que din que ver partidos desde as gradas é beneficioso para as cervicais. E logo, señor comisario, padece vostede das cervicais? Non, é unha maneira de falar, señorita. Non me distraia, séntese. Fágame o favor de contar algo da súa relación coa marquesa. Bernie, quero dicir, o señor Marqués recomendoume para o posto cando o noso rematou. O marqués e vostede foron amantes. Sí. Vai conexado. Ben, pero só durou uns días. O señor Marqués gostaba de experimentar cousas novas. E polo que veixo a vostede tamén. Eu só dou un servicio a cambio de diñeiro. O mesmo que vostede. Pero que di, muller? Vostede trafega co seu corpo. Eu utilizo o cerebro. Claro, porque non forma parte do seu corpo. Bueno, visto así, É que non hai outra forma de verlo. Acaso cree vostede que é máis meritorio ser intelixente que ter unhas pernas bonitas? pois claro, muller. Pois non está tan claro. É simple organización celular. Xa estás coa tua teima de ser. O comisario Portas, supoño. Esta ten pinta de taoísta. Sí que debe de ser a tal Rebeca. A señorita Rebeca, supoño. Un placer. Que fai? Vexo que a Ágata estaba a contar a súa teoría da organización celular. Sí, pero non se me llama moi desasisana. Porque non hai. É unha verdade de pé de banco. As tingiduras para o pelo afectaronlle o cerebro. Perdoa, bonita, pero o meu é todo natural e non como doutras. A ver, señoritas, compórtense. Perdone, señor comisario, es que esta señora sácame das miñas casillas. O que che pasa é que ainda me tes en reira. Ainda me agardas envexa por aquilo. Eu con envexosas e rancorosas non quero ter nada que ver. Se me disculpa, señor comisario, debo ir buscar a Pi. A señora marquesa. Se esta pía non lle fixo nada. Adeus, Sigmund Freud. Sigmund Freud. Pero esta non se chamaba Ágata. Esta chámase de segundo que conveña. Veixo que non se levan vostedes moi ben. É vostede un límite. É o meu traballo, señora. Por certo, Ágata dixo que vostede era unha rancorosa. Eu non son rencorosa. O que pasa é que non olvido, nin perdoo así como así. Claro. Refírese vostede a aquilo. Así que xa o sabe. Está Ágata moi discreta. Canto lle contou?
Non, pois contoume que entre vostedes houve un problemillo, un roce, un risque, un arriba baixo, un de baixo, encima. Ou sexa, que non ten nin idea. Pois non, pero tiña que intentar que me contara. Como en El silencio de los corderos, non sabe? Pois non, non sei. Si, muller, cando Aníbal lle decía a Clarís, quid procuro. Fico como estaba. Muller, quid procuro quere dicir busco o quid. O quid da cuestión, entende? Onde aprendeu vostede latín? Eu son autodidata. Xa. Bueno, a ver, séntese. E conteme algo máis da súa relación con Amanda. Hai pouco que contar. Foi un tema laboral. Nesta casa o laboral é tan relativo. O asunto foi anterior á miña relación co Marquesa. Siga. Eu era profesora de tenis no club de campo. Eu tiña entendido que o seu era a hípica, a equitación e o tiro con arco. Iso foi despois de que me votasen para contratar a amante da Marquesa, que nin ten idea de tenis, nin é francesa. Pero eu tiña entendido que normalmente ao revés. Primeiro faste profesora de tenis e despois convertiste en amante. É un simple problema de glamour. De que? De glamour? De glamour. Explíquemo. Como cree que pode ficar e o prestigio dun aristócrata se se sabe que a súa amante é unha simple palilleira? Non sei que deporte é ese. É un xogo de bolillos. Se queres presumir de amante, non podes ir por aí cunha costureira de camariñas. Que queramos costureira, palilleira, bolimolleira... É un modo de falar. O caso é que me deron porta para contratar a esa inútil e non lle lo perdoo. E como consentiron iso no clube? A Marquesa é a única socia con pedigrí. O resto son unha panda de novos ricos sen chisca de clase, que morren por alternar coa aristocracia. Entón o que diga a señora Marquesa vai a misa. Xusto. Todo llo consenten. Con tal de que de vez en cando traia unha duquesa, un duque ou algo dixo para alegrar os zaraos. Claro. Pero a vostede deixounas en traballo. Sí. Pero pouco despois conseguime outro de monitora no club. Claro. Porque vostede era amante do seu marido. Non. Eu aí ainda non coñecía a Marquesa. Cando coñeceu? Bueno, en realidade nunca cheguei a coñecelo. Como di? Digo que en realidade nunca cheguei a coñecelo en persoa. A ver unha cosita. Pero vostedes eran amantes. Supuestamente, sí. Entón? A Marquesa contratoume para que me fixera pasar pola amante do seu home. O Marqués nunca se decatou. Ou sexa, que entre vostedes nunca houbo chiqui bum bum. Xa lle dixen que nunca cheguei a coñecelo en persoa, dificilmente podría haber chiqui bum bum. Quere dicir que a pesar de vivir na mesma casa... E pasaba o día na súa habitación ou na biblioteca. Eu ia do pabellón de convidados ao club. Asombroso. Entón eso de que era demasiado exigente na cama? Parte da montaxe. Boa, flipo. E nunca sospeitou, ninguén. Sospeitar de que? Pois de que vostedes non eran realmente amantes. Todo o contrario. Todo o mundo estaba encantado con unha relación tan escandalosa. Dábase igual se era certo ou non. De que ian falarse, non? Claro. Como non, sálvame. Igualito. Bueno, non pensa que están a tardar moito esas dúas? Sí, podo ir a buscar, se non ten nada máis que preguntar. De momento... Unha pregunta máis, e poderá marcharse. O seu verdadeiro nome é Rebeca. Claro, calíase. Pois non sabe a alegría que me dá. Veña, vaya, e volvan pronto as 3. Alguén está empeñado a complicarme a vida. Nunca antes un caso tan sinxelo se me tiña revesado tanto. Me mandaría a min deixar de pensar que se trataba dun suicidio. Agora estaría no meu despacho coas pernas cruzadas, lendo a prensa, tomando un café, un croissant. Todos os sospeitosos teñen motivo, ocasión e medios para ter cometido o asasinato. Non me queda outra. Terei que recorrer o método científico. Tan bons resultados me deu noutros casos igual de complicados. El tarot.
Sabía que acertaría. Como sempre. Agora só me queda representar a miña grande escena final e proclamarme como novo Hércules Poirot. Non. Mellor ainda, como a versión reencarnada e mellorada de Sherlock Holmes, con los caramelos. Agora que esteja todos entretidos por aí buscándose uns aos outros, registrarei o resto da casa. E de paso, a ver se atopo un baño que me estou mexando. Non me dirán que non é mala sorte. Eu só quería gastrarlle unha brincadeira. Imaginen, en plano Jack Nicholson, como no Resplandor. Esvárame a macheta. Agora ninguén creerá que foi un accidente. Tal vez deba de entregarme. Esto é o colmo da desgracia. Xa sei que o trofeo é pesado, pero quen ia pensar que onde ele estaba caruchado? Mío o susto cando entrei na biblioteca e vin a cabeza de Bernie esmagada. Se cara de vin a cochar o trofeo. Ainda que acabarían atopando, sería peor. O mellor será que me entregue para aclaralo todo. A verdade faramos libres, din, pero a miña verdade levará ao cárcere. Culpa de que me escapara a flecha foi do Candoganda, que me deu un susto de morte. Cando vin entrar a flecha pola ventana da biblioteca, non pensei que fose venir a ninguén. Pero se vin que Bernardo apareceu morto alá, teño todas as rifas para ser a asesina. Entregareime. E teránme que soltar pronto. Morte accidental. Unha destas ten que ser a asesina. Ou todas elas. E con este comisario, o criminal seguramente ficará libre. E o mordomo pagarás todas. En fin, debo prepararme para o resto. Debo de chamar o meu abogado. Que se mañe como poida, pero eu debo de ficar libre antes do cóctel do sábado. Ai, se o tempo sigue así, terei que poñer un toldo no xardín. Ai, que me poñerei eu para o xuxi? Un kimono. Ai, non, demasiado oriental. Necesito un abogado. O de peluca non é unha opción. Pedirlle que defenda a presunta asasina do seu home é un pouco forte. Penélope, iso é. Penélope é abogada. Ainda que non sei se aceptará o caso. Tomou da bondo mal que abandoase para liarme con peluca. E despois, a buscar traballo. Porque mentres que peluca non volva a casar, non sería da bondo escandaloso como para que mereza a pena o gasto. Non teño un duro. Porame un abogado do oficio. E iso é unha lotería. Co ben que estaba eu dando clases de tenis. Ben, agora podei dalas no cárcel. Menuda traxedia.
Un home na flor da vida. Non somos nada. Que vou a dicir? Se só era 40 anos maior que a mí. Semellaba tan cheo de vitalidade. Maduro, pero case un atleta. Bueno, xa sabedes que non respondía como antes. Ten razón. Ai, dende meus lados si se vía. Apenas era unha sombra do que foi. Sí, podería decirse que o pobre estaba nas últimas. Si era cuestión de tempo. Tal vez meses. Ou semanas. Ou días. Pois se cara foi mellor así, non? Sí, unha cousa rápida. Seguro que nin se decatou. O importante é que non sofrer. Si, así. Isto non visto. Sí, xa me gustaría a min. Foi unha bendición. O peor fica nos anos. Esta soidade. Este baleiro. Este desacougo. Por favor, señora, serenidade. Pensen que o señor Marqués os pode estar a ver desde aí arriba. Non irá vostede a beber estando de servicio. Hai alcohol? Por suposto que non. Elita. Moi bien. Bueno, supoño que a Estea lle soa. Chegou un momento en que se reúne a todos os sospeitosos para desenmascarar o culpable. Poden confesar voluntariamente ou enfrontarse ao meu implacable veredicto. Bueno, xa vexo. Que vexo que prefiren que sexa eu o que desenmascare o culpable. Sinceramente, eu tamén o prefiro. Encántame ver suar frío o asasino. Ou asasina. Bueno, a ver se me mata prontinho, estás a poner un pouco pesadinho. Paciencia, señora. Agora contarei ata 3 e dareilles a última oportunidade para confesar. Pensen que se o fan voluntariamente, a súa condea poderá se ver reducida entre un 20 ou un 30%. Como nas oportunidades, señor comisario. Pancracio. Unha. A la de 2. Confeso, fun eu. Sabía. Non, Piluca, non tes por que encubrirme. Fun eu. Bueno, sospeitaba. Deixa o Ágata. Agradezo o aceno. Pero fun eu quen soltou a frecha que matou a Bernardo. Bernardo, quen é Bernardo? O señor Marqués. Don Bernardo de Fonseca e Segafont. Bueno, o Berni. Estaba a platicar no club cando Garda me ladrou e soltei a frecha sen querer. Ou sexa, que cando o trofeo lle esmagou a cabeza, sen querer, xa estaba morto. E cando o decapitei, por accidente, xa era cadáver. Ai, a verdade, señoras, é que xa estaba morto cando recibiu o frechazo, o trofeazo e o machetazo. Acabo de recibir o informe do forense coa causa da morte. Intoxicación etílica aguda. Pero vostede falou dun tarro de veleno. Falei, pero o tarro de veleno contiña auga ardente cabezón. Non entendo como alguén querería suicidarse con auga ardente. Eu podería explicarlo, señor comisario. As cartas nunca se enganan. Perdón? Nada, cousas miñas. Veña, dé esa explicación. Eu descubrín as notas de suicidio do señor Marqués na mesiña de noite co tarro de veleno. E axiña quitei conclusións, claro. Non o comentei con ninguén, por discreción. Pero tentei salvalo, mudando o veleno por aguardente, pensando que a euforia da bebida fixese recapacitar o meu señor. Pobrillo. Pero non foi así. Ou sexa, que a pesar de saber o calouno, eso é o que chamamos na profesión modus operandis, actuar en silencio. É autodidacta. Ou sexa, que o mudar o veleno por aguardente foi vostede o que provocou a súa morte. E o tarot nunca se engana. O mordomo sempre é o culpable, tal e como decían as cartas.
Perdoe, señor comisario, pero non creo que sexa xusto que eu vaya a ficar na cárcel mentras que as persoas que realmente tentaron matalo van ficar libres. O que cree vostede de todas esas andrómedas dos accidentes? Pero que elas non mataron a ninguén. O seu foi, en todo caso, un intentus matarilis. Non se pode asesinar un cadáver. Moi bendito. É vostede un detective brillante. Moi bon. Esta situación sinceramente é inaudita, señor comisario. Sí, o que vostede queira, Wilson, pero sigue sendo o principal sospeitoso. Por certo, onde guardou o veneno? Metino nunha botella de xerez. Mais asesinatos para conta do mordomo. Pero a ver, señora, que esa non é a botella de xerez que utilicei. Agora que o di, esa botella vina sospeitosamente agachada no seu cuarto cando registrei. Pero a ver, que non é esa botella, non é. A ver, que le dicir dunha vez onde está guardada a bendita botella? Na cociña, señor, no moble de produtos electros. Pero que pasa agora? Cea! Que fea? A noite! Xa sei que se cea de noite, muller, pero dígame algo máis. Riles! O xerez! Ai, Dios. Que lle pasa, Portas? Que eu tamén cei riles o xerez. Nesta casa. Non, nun bar, pero estaban malísimos. E cada vez que me acordo. Fagan o favor de comportarse como persoas normales, Dios mío. A botella está ben guardada no moble de produtos electros. E só teño a chave. A chave desapareceu. Onde están as chaves, Wilson? Matarile. Onde están as chaves, Wilson? Matarile. ¡Chispón! Está aquí, sinto, pero era tan tentador que tiña que facelo. Isto é unha vergoña. Penso denunciarlo por escándalo. Non tenderei que avisa sin da xente. Demandareino. Este é o último día que traballa nesta casa. Encargareime persoalmente de que non traballe na súa vida. Iso, se algún día sai do cárcere. Permíteme entón que brinde a súa saúde. E por certo, señoritas, esta botella sí que é o de veleno. Estará a punto de facer efecto. A morte do señor Marqués está vingada. Descanse. Pero que fixo, insensato? E bebeu de veneno. Efectivamente, señor. Pero por qué? Debo seguir sirvendo o meu señor no máis alá. Manda a tradición. Bueno, está vostede como unha cabra, Wilson. É posible, señor comisario. Pero a quen se lle ocurriría pensar de que alguén puidese suicidarse dun frechazo no lombo? Bueno, se eu lle contara, Wilson, eu vin casos. Ai, non quixera desmillar descorte, señor comisario, pero se mo permite, debo falecer. Manda carallo. Quedeime sen sospeitoso. Pero bueno, ao final, a miña primeira impresión era certa. Era un suicidio. E o asasino, o mordomo.